Fará a súa presentación Guillerme Vázquez, portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego. Sempre vamos a retirar. Bueno, bons días a todas e a todos, non? Dende logo, o noso agradecemento especial, non? Porque estén asistindo a este acto no que vai a tomar a palabra Paco Jorquera, non? Dende logo vai no facer nun momento, nun tempo diferente, absolutamente diferente ao que vivimos nos últimos anos. Tempo de preocupación, de dificultade, de incertidumbre. Tamén é certo que tempo de eleccións xerais onde todos e todas temos que decidir que facer. E, se me permiten, temos que decidir que facer pensando ben. Polo tanto, atravesamos, como é obvio, unha crise profunda, sistémica, non unha crise pasaxeira. Crise económica, crise social, crise da democracia. E para sair desa crise, para camiñar hacia unha saída galega e social a esa crise, dende logo, as propostas do Bloque Nacionalista Galego, que despois relatará, debullará Paco Jorquera, nos creemos que son as sacaídas neste momento. Se me permiten, é necesario facer un diagnóstico adecuado do que pasa para poder tratar este problema, esta enfermedade, adecuadamente. E debémolo facer sin prexuizos. Dende logo, sin prexuizos, con toda crueza. Frente a esta crise do modelo neoliberal que colapsa, a todas luces colapsa, e que corre o risco certo de saltar polos aires até o de agora, dende a Unión Europea, dende o Partido Popular, dende o Partido Socialista, se aplicou máis neoliberalismo. Política de dereita. Nos decimos o BNG que son políticas equivocadas, políticas fracasadas. Basta ver que a burbulla da débeda pública engorda. E as consecuencias destas políticas son letais para todos e para todas. Dende logo, son políticas que traen recortes para o pobo e ao tempo destrucción do tecido productivo. Destrucción do tecido productivo. PEMES e autónomos asfixiados pola baixa no consumo, pola falla de crédito. Tamén consecuencias letais para Galiza. Nós, os galegos e as galegas, entregamos as caixas de aforros, a banca de matriz galega, o sector naval, o agrogandeiro, etc. Tempo, polo tanto, de reflexión, de propostas alternativas, de cambio de rumbo, como ven propoñendo e propón o Bloque Nacionalista Galego. Hoxe mesmo, os medios de comunicación, nas portadas, nos titulares, nos din que nunha nova fuxida cara adiante. Fuxida cara adiante, a emperatriz alemana, o seu auxiliar Sarkozy, dinnos que están pensando en refacer o modelo da Unión Europea. Dende logo, se está pensando en refacer o modelo da Unión Europea é porque é un modelo que literalmente se desfai. Un modelo insostível, inservível, como nós vimos dicindo. Polo tanto, en este caso concreto, que reformar o modelo, que refacer o modelo. Camiñemos hacia outro modelo de Europa, a Europa democrática, dos povos, da cohesión social territorial. E tamén reflexionemos. Hai que reflexionar e debater sobre esos temas tabú, sobre a moeda única, sobre o euro, tema tabú, e sobre o que hai que debater e hai que reflexionar. Polo tanto, repensar alternativas, propostas alternativas antes de que sexa demasiado tarde.
E para falarnos desto, das propostas útiles e necesarias, temos con nós a Paco Jorquera. Para min é un orgullo poder presentar neste acto a Paco Jorquera. Dende logo, unha persoa con amplio currículum, que eu non vou a detallar, pero unha persoa para min de fiar, unha persoa que defendeu os intereses galegos e da súa maioría social no Congreso dos Diputados estes 4 anos e antes no Senado con dignidade, coa cabeza alta, sin plegarse. E digo dignidade en momentos no que a indignidade é moeda corriente. Polo tanto, Paco Jorquera, que xa dende estudiante militaba no nacionalismo galego, que foi senador, como decía, no período 2005-2008, portavoz no Congreso dos Diputados entre o 2008 e 2011, e Paco Jorquera, que, cando lle deixa espacio á súa actividade política, adícase, dende logo, a escoitar música dos Beatles. Esos Beatles tan añorados moitas veces, e senón como alternativa, porque sempre hai que ter alternativa, a Xosé Alfonso. Se me permiten, amigas e amigos, e concluyo, Galiza, dende logo, o que necesitaría para defender os intereses como nación que somos, para defender os intereses como maioría social no ámbito do Congreso, tamén, por suposto, no Senado, sería, dende logo, 10 Jorqueras. Con el vos deixo. Bos días, nada máis. Se é necesario. Ben, bo día, grazas a todos e a todas pola súa presenza, grazas a Guillerme Vázquez pola súa amável presentación e grazas ao Fórum Europa Tribuna Galicia tamén polo seu amável convite. Ao longo da miña intervención vou intentar sintetizar a proposta programática do BNG resumíndoa en 3 grandes eixos. Primeiro, unha alternativa para unha saída social á crise. Segundo, unha alternativa para a reforma institucional do Estado. E terceiro, unha alternativa ao servizo dos intereses de Galiza. Permítanme que lle dedique unha atención especial ao primeiro apartado, unha alternativa para unha saída social á crise. Creo que estarán todos de acordo en que a hora de debatir as políticas económicas necesarias para facer fronte á crise, a primeira premisa é comprender as causas que a provocaron. Por iso, é preciso lembrar que a crise tivo a súa orixe no colapso do sector financeiro a nivel internacional, froito do predominio do capital financeiro sobre a economía productiva, de orientación dos mercados financeiros hacia actividades especulativas de alto risco e da ausencia dunha regulación efectiva dos mesmos. Un escenario internacional o que se sumou na orde interna, a alta exposición do sector financeiro no Estado español, o estoupido dunha burbulla inmobiliaria que os propios bancos contribuíran a inflar. Este, e non outro, é o modelo que quebrou. Un modelo baseado no predominio da economía especulativa. Un modelo que buscou a competitividade na degradación e precarización da forza de traballo e non na aportación de coñecemento e valor engadido ao proceso productivo. Un modelo que fomentou o endebedamento privado para soster a demanda ante a perda de capacidade real de compra de amplos sectores da poboación. A crise, pois, non se orixinou en ningún dos aspectos que hoxe están centrando en boa medida o debate público. Non foi precisamente froito dun exceso de intervención pública na economía, non foi froito do desequilibrio das contas públicas, pois este é consecuencia da crise, non é o causante, non foi froito dun gasto social elevado, pois o gasto social por habitante no Estado español é sensiblemente inferior ao da Europa dos 15, como tampouco foi froito da suposta rixidez do mercado laboral. Ao contrario, os países do noso entorno que están saindo con máis vigor da crise son precisamente os que teñen unha forza de traballo menos precarizada. Por iso o BNG
discrepa profundamente da orientación das políticas económicas imperantes, pois non atacan as causas da crise, reparten de xeito inxusto os custes da mesma e, ademais, estánse revelando total e absolutamente ineficaces para facilitar a recuperación económica. Dificilmente se reactivará a demanda interna con medidas que reducen a capacidade de consumo de amplos sectores da poboación. Dificilmente haberá crecemento se se renuncia a políticas anticíclicas ou efecto, en definitiva, reactivador de investimento público para que actúe de locomotora da recuperación. E dificilmente se gañará en competitividade degradando aínda máis o factor traballo, pois neste eido sempre haberá quen produza máis barato e unha forza laboral mal remunerada e con condicións laborais precarias é incompatível con actividades que aporten máis coñecemento e valor engadido ao proceso productivo. Por iso, para o BNG, o camiño debe ser outro. Primeiro, concentrar o esforzo de aforro na redución do gasto superfluo e improductivo, reducindo drásticamente o gasto militar e simplificando a estrutura político-administrativa, aspecto ao que logo me referirei. Segundo, unha reforma fiscal integral que equipare a presión fiscal sobre as rendas altas á media europea e combata o escandaloso volume de fraude fiscal para obter recursos que provean políticas públicas básicas. Frente ao tópico de que máis impostos significan máis paro, os dados demostran que en Europa son os países cunha fiscalidade máis avanzada os que mostran máis solidez económica, teñen mellores índices de benestar e unha taxa máis alta de ocupación. Ademais, un sistema impositivo que contribúa a unha mellor redistribución da riqueza preserva a cohesión social imprescindível para acadar un crecemento sostível. Terceiro, unha reforma do sector financeiro que opoña ao servizo da economía productiva. E cuarto, un investimento público que estimule o crecemento e o cambio de patrón. Permítanme que me refira máis devagar a estes dous últimos puntos. A dificultade de acceso á financiación segue a ser o principal obstáculo que dificulta a recuperación. A política de axudas á banca, a través de avais, garantías ou de achegas directas, revelouse total e absolutamente ineficaz para resolver este problema. O BNG propón outra estrategia. As achegas de recursos públicos á banca deben conlevar a adquisición por parte do Estado de dereitos políticos sobre os bancos co obxecto de exercer un estricto control sobre o destino deses recursos que asegure que contribúan a restaurar os fluxos de crédito, proíba o reparto de dividendos entre os accionistas mentres non se devolvan as achegas e estabeleza un réxime estricto de remuneracións entre os altos directivos. Ademais, é necesaria a transformación do ICO nunha banca pública con vocación comercial, especializada na concesión directa de crédito a PEMES, emprendedores e autónomos. E consideramos de vital importancia para Galiza preservar a existencia de instrumentos financeiros propios que eviten o espolio do noso aforro. Por iso, propoñemos acometer os cambios normativos necesarios para que NCG Banco sexa un banco público de titularidade galega. E, por último, dentro deste apartado, o BNG aboga por un investimento público que estimule o crecemento e o cambio de patrón. Un plan sustentado nas seguintes prioridades. Primeira, desenvolver os equipamentos e infraestructuras que corrixan as nosas desigualdades de partida e contribúan a mellorar as condicións do entorno económico. Con tal fin, é necesario consolidar a exixencia introducida polo BNG de que o investimento do Estado en Galiza sexa como mínimo o 8% do total. Segunda, conferirlle un papel estratégico ao sector industrial e a un sector primario que serva de soporte ao complexo marindustrial e a industria agroalimentar. É preciso superar a ensoñación que asocia a modernidade a abandono do campo. Todo país avanzado fixo da modernización e transformación do seu sector primario, non da súa destrucción, un pear do seu desenvolvemento. É preciso tamén superar a ensoñación que asocia a modernidade á era posindustrial.
Os países máis industrializados son tamén máis resistentes á crise, pois a industria ten máis capacidade de xeración de emprego, está vencellada a actividades que xeran coñecemento e valor engadido e ten un impacto positivo á hora de equilibrar a balanza comercial. É preciso, pois, apostar polos sectores con maior impacto no cambio de patrón de crecemento. As empresas vencelladas á sociedade do coñecemento, ao desenvolvemento da economía social ou ao desenvolvemento da economía verde, como son as enerxías renováveis. Doutra banda, é preciso atender a industria tradicional, como a automoción e a construción naval, pola súa importancia na xeración de emprego e o seu potencial exportador, favorecendo a súa diversificación e renovación tecnolóxica. En todos estes sectores, ademais, Galiza ten un grande potencial que exixe, na maioría dos casos, remover decisións políticas impostas por Bruselas ca aceitación de Madrid que limitan o desenvolvemento das súas capacidades productivas. Segundo grande eixo da nosa proposta programática, unha alternativa ao servizo da reforma institucional do Estado. A crise económica suscitou un debate sobre a necesidade de racionalizar as distintas estruturas político-administrativas. Un debate moitas veces interesado, como amosan as voces que aproveitan a crise para defender unha recentralización do Estado. Unha posición que se sustenta en apriorismos ideolóxicos e en intereses políticos e económicos, pois os dados desminten rotundamente os seus argumentos. A porcentaxe de débeda pública atribuíble ás comunidades autónomas é sensiblemente inferior á porcentaxe do gasto público que teñen a responsabilidade de xestionar. O BNG ten claro o que se oculta tras esta ofensiva centralista, iniciada polo PSOE esta legislatura e que ten no Partido Popular o seu principal paladín. A crise está a ser aproveitada para acadar unha maior concentración da riqueza e do poder económico, e iso require tamén dunha maior concentración do poder político. Desde logo, non é ese o camiño que propón o BNG. Para o BNG o camiño debe ser outro ben distinto. Adecuar a dimensión da administración central ao reparto competencial existente. É lóxico que tras máis de 30 anos de democracia o número de ministerios siga sendo prácticamente o mesmo, pese a que moitas das competencias teñen sido transferidas ás comunidades autónomas. Suprimir a administración periférica do Estado e implantar a administración única, de xeito que as comunidades autónomas sexan quen executen no seu territorio as competencias do Estado central. Avanzar na plena autonomía fiscal das comunidades autónomas. No Estado español, dáse a contradición de que existe un alto grao de descentralización na xestión do gasto e, en cambio, un alto grao de centralización na xestión dos ingresos. Se apela á necesidade dunha maior responsabilización das comunidades autónomas, deben asumir a xestión tributaria para que exista unha correspondencia entre xeración de ingresos e políticas de gasto. Un modelo compatível coa contribución ao sostemento dos servizos xestionados polo Estado central e coa existencia que o BNG defende e preconiza de mecanismos de redistribución territorial. Ademais, os dados demostran que as comunidades que teñen autonomía fiscal plena son as que teñen tamén mellores indicadores económicos. Revisar o papel do Senado para adecualo na súa composición e funcións á súa condición de Cámara Territorial. Un Senado como o actual, reducido ao papel de Cámara de segunda leitura, sí que xera duplicidades innecesarias e resta eficacia ao labor do legislativo. Impulsar fórmulas de cooperación entre os concellos e, por último, suprimir as diputacións provinciais. É lóxico que en 30 anos se tivese desenvolvido un novo modelo de organización político-territorial do Estado sen revisar o modelo preexistente. Son eficaces administracións que destinan grande parte do seu orzamento a gasto corrente, destinando só unha parte mínima a investimento e prestación de servizos? Son eficaces administracións que apenas xeran ingresos para cubrir as súas necesidades dependendo das transferencias doutras administracións? E terceiro e último eixo da nosa alternativa programática. Unha alternativa
ao servizo dos intereses de Galiza. Permítanme, para non aburrirlos en exceso, que neste apartado, en vez de seguir desgranando as propostas programáticas do BNG, ilustre o papel do BNG como garante da defensa dos intereses de Galiza en Madrid con 3 exemplos. Primeiro exemplo, Caixas de Aforro. O 23 de marzo de 2010, o Congreso dos Diputados aprobaba, cos únicos votos en contra do PSOE, UPyD e UPN, unha moción do BNG na que se instaba ao Goberno a retirar de xeito inmediato o recurso de inconstitucionalidade contra a Lei de Caixas de Galicia, a comprometerse a respeitar as competencias autonómicas sobre caixas de aforro e a manter a vixente natureza das caixas, respeitando o seu carácter de entidades vencelladas ao territorio e a súa vocación social. Por primeira vez, o Congreso pronunciábase en defensa dunha lei autonómica frente ao Goberno central. Porén, peso apoio do PP a esta moción, o 21 de xullo dese mismo ano, o Congreso convalidaba unha reforma da Lorca pactada polo PP e o PSOE que convertía en papel mollado a Lei de Caixas de Galicia. Unha reforma que abriu a porta á privatización e bancarización das caixas de aforro a servir, en definitiva, en bandexa a venda a prezo de saldo das entidades que xestionan boa parte do aforro dos galegos. Segundo exemplo, Astano e decreto do carbón. No debate de política xeral de 2009, o Congreso aprobaba unha proposta de resolución do BNG que instaba ao Goberno español a renegociar, no marco da presidencia española da Unión Europea, os acordos que impiden que a antiga Astano poida construir buques. Con posterioridade, o presidente do Goberno español ratificaba ante a Cámara a instancias do BNG este compromiso. Pois ben, como ben saben, rematou a presidencia de turno sen que o Goberno nin tan siquer tivese entablado negociacións formais, como admitiu o propio comisario europeo da competencia, o señor Joaquín Almunia. E máis, o Goberno deu por bon os argumentos de Bruselas de que as presuntas axudas percibidas por Astano constituían unha práctica ilegal de proteccionismo. Doutra banda, até en 3 ocasións, o BNG solicitou nas Cortes a modificación do decreto do carbón. Non só polos seus evidentes prexuizos á actividade das centrais térmicas galegas e a economía das súas comarcas, senón tamén por ser incongruente coa aposta por fontes enerxéticas menos contaminantes e por representar un importante encarecemento do prezo da electricidade no mercado maiorista que terían que padecer os consumidores. Nas 3 ocasións, PSOE e PP impediron que estes pronunciamentos prosperasen contradecindo abertamente o seu discurso en Galiza. E máis, o Goberno español sí que se bregou en Bruselas para que o decreto pudese sair adiante a diferencia do acontecido con Astano. Interpelado polo BNG, o presidente do Goberno defendeu os contidos do decreto apelando a que a minería do carbón era un sector estratégico e de interese social. En conclusión, o que para o Goberno é proteccionismo no caso de Astano non o é no caso do decreto do carbón. O que é estratégico e de interese social para a minería do carbón non o é nos casos da construción naval ou das pontes a Meirama. E terceiro exemplo, traspaso de competencias. Só nunha ocasión o Congreso tivo que pronunciarse sobre unha demanda competencial de Galiza. Foi o 7 de setembro de 2010, cando se debatiu a toma en consideración da proposición de lei do Parlamento galego que reclamaba o traspaso das competencias en materia de tráfico e seguridade vial. Unha proposición aprobada por unanimidade no Parlamento de Galiza, defendida no Congreso dos Diputados por deputados autonómicos do Partido Popular, Partido Socialista e BNG. O resultado é coñecido. O PSOE no Congreso dos Diputados, co seu voto en contra, e o PP, coa súa abstención, impediron que a proposición tan sequer fose admitida a trámite. De novo, un discurso en Galiza e outro en Madrid. Creo que estes exemplos resumen a perfección o papel que atribúen a Galiza os 2 grandes partidos estatais.
A súa tendencia a conferirlle a Galiza unha consideración marxinal tanto no económico como no político. A súa duplicidade de discursos, facer que se fai en Galiza para obrar en sentido contrario en Madrid. E con toda humildade, admitindo os nosos erros e as nosas limitacións, só o BNG asegura que Galiza teña presenza e visibilidade na política estatal. Só o BNG aporta unha visión galega aos problemas do Estado e do mundo. E só o BNG pode presumir de dicir o mesmo aquí e en Madrid. Moitas grazas a todos vostedes. Bueno, imos agora co turno dos asistentes. Temos moitas preguntas, vese que desperta vostede, señor Jorquera, señor candidato, moito interese. Imos agrupala, temos preguntas de política, temos preguntas tamén de economía, algunhas delas de finanzas máis especificamente, e tamén hai algunhas cuestións da Ría do Burgo que imos a plantexar. Comezamos con temas de política. O xornalista Xavier Blanco interésase pola seguinte cuestión. Cree que se volvería a falar de Galicia no Congreso se o BNG non acadase escano? E tamén lle pregunta, por que non calla entón a mensaxe en Galicia do BNG nestes tempos de crise? Nunha línea parecida, Xesús Bermello interésase por saber se nun previsible contexto de maioría absoluta do PP, cal sería a utilidade de votar ao BNG? Bueno, comenzo pola última. Eu creo que unha das utilidades de votar BNG é precisamente impedir que haxe esa maioría absoluta do Partido Popular, porque creo que o BNG ten múltiples utilidades neste proceso electoral. Somos a forza que garante que Galiza teña presencia no Congreso dos Diputados, e cando falo de Galiza, de que os seus problemas, as súas necesidades estén presentes no debate político estatal. Somos unha forza que preconiza un cambio real de políticas, pero ademais os escanos que obteño o BNG son escanos que non vai obter o Partido Popular e, por tanto, tamén somos unha forza útil para impedir unha maioría absoluta do Partido Popular, que creo que sería enormemente negativa, porque entón o Partido Popular estaría impelido a aplicar o programa da dereita extrema. Pero de producirse esa maioría absoluta, pois a utilidade que creo que o BNG está en moitas mellores condicións de facer un traballo real de oposición en un congreso, nun parlamento, en todo o parlamento. Tamén é moi importante o traballo de oposición, é fundamental, en moita mellor condición de facer un traballo de oposición que outras forzas políticas. Por qué? Porque en moitos aspectos as políticas que pratique un presunto goberno do Partido Popular con maioría absoluta van ser continuadoras das xa iniciadas por este goberno central, ou mellor profundizando aínda máis nos recortes, pero van ser continuadoras da liña iniciada. E, polo tanto, por poñer un exemplo, o Partido Socialista se vai sentir moito máis condicionado a hora de facer oposición porque legitimou as súas políticas coa súa práctica no goberno. E, en cambio, o Bloque Nacionalista Galego sí que ten plena legitimidade para exercer unha oposición eficaz, clara e contundente, na medida que estivo en todo momento defendendo políticas alternativas. Por lo tanto, creo que nese caso tamén sería enormemente útil a presenza do BNG. Comezando pola primeira pregunta, eu estou total e absolutamente convencido de que o BNG vai obter escanos, non só escano, por lo tanto, esa hipótese non se vai dar. Creo que no que estamos percibindo a sociedade é moi receptiva ás nosas mensaxes, a nosa proposta, valora moi ben o noso traballo parlamentar no Parlamento do Estado, tanto no que afecta a defensa dos intereses de Galiza como a defensa de políticas alternativas, e estou convencido, por tanto, que iso vai ter un reflexo o día 20 de novembro. E, en calquer caso, eu remítome á práctica. Eu creo que calquer persoa que siga con un mínimo de atención aos debates parlamentares, que siga con un mínimo de atención á política estatal, observará que cando se fala de cuestións que afectan especificamente a Galiza, é sempre, ou prácticamente sempre, por iniciativa política do BNG, porque o BNG quen a suscita. Ou cando se fala de problemas que, inda que afecten a máis territorios, teñen un impacto especial, un impacto singular en Galiza. Por tanto, a práctica me remito, creo que o BNG é a forza que asegura que Galiza este presente teña visibilidade na política estatal.
Ao fío da relación de Galicia e Europa, María Teresa Alonso pregunta que capacidade real ten ou tería Galicia de modificar a legislación en Europa, e outra persoa non identificada pregunta se ve posible que España salga do euro e, se fose así, en que papel quedaría Galicia? Vamos ver, con respecto á primeira cuestión, nesa outra Europa que nos preconizamos, entendemos que debe de haber espacios para a participación directa dos povos, en particular nas políticas que máis afectan, pero xa ao marxe de plantexar unha reforma en profundidade de como está construída a Unión Europea, creemos que é imprescindível que Galiza poida participar directamente en Europa na discusión e concertación das políticas que afectan a áreas sobre as que ten competencias exclusivas. Creemos que é o razonable. Así está articulado, ademais, noutros estados compostos, como é o Estado español, ou en aspectos que afecten os seus intereses vitais. Galiza, por poñer un exemplo que por sí soa é unha potencia pesqueira mundial, é lóxico que non poida participar directamente na negociación da política común de pesca cando afecta os seus intereses vitais, e que teña acontecido que representando o Estado español vai un representante de Extremadura. É total e absolutamente un absurdo. Perdón, cal era a outra cuestión? Pois a outra cuestión era se España saíse do euro, cal sería a situación de Galicia? En primeiro lugar, eu creo que é moi importante en política e na vida ter memoria. E creo que o Bloque Nacionalista Galego no seu momento foi a única forza política que tivo a valentía, porque parecía que era pouco menos que pecado mortal advertir dos perigos dunha moeda única, quen advertiu dos perigos que tiña a adopción dunha moeda única nun espacio económico integrado por estados cun grau de desenvolvemento económico tan diferente, tan desigual. Creo que foi a única forza política que advertiu. E creo que unha das cuestións que están pasando na Unión Europea é que a aplicación dunha serie de políticas que poden ser boas para defender a posición económica dos países máis desenvolvidos da Unión están condenando a periferia europea a uns axustes brutais con uns custes sociais total e absolutamente inasumibles. Creo que o que temos que plantexarnos, en primeiro lugar, é unha modificación en profundidade da propia estrutura institucional da Unión Europea e do papel que desempeñan institucións como o Banco Central. Unha vez metidos no euro, creo que habería que empezar por aí. Inda que eso requiera unha modificación dos tratados. É total e absolutamente insólito, unha vez transferidas as políticas monetarias ao ámbito da Unión Europea, porque un dos problemas que temos nestes momentos é que os Estados perderon a capacidade de diseñar políticas monetarias propias que se adecúen ás súas necesidades concretas nun contexto de crise como este, pero que ademais se residenciaron nun Banco Central Europeo que no ámbito da Unión Europea actúa máis ao servizo da banca privada que ao servizo de auxiliar as políticas económicas dos Estados. E un Banco Central Europeo sobre o que exerce un papel total e absolutamente preponderante na definición das súas políticas, pois a República Federal Alemana. Un Banco Central Europeo, por exemplo, que en vez de adquirir directamente débeda dos Estados para impedir ataques especulativos á débeda, para impedir que suban os intereses da débeda, para operar, por poñer un exemplo, como opera a Reserva Federal en Estados Unidos, o que fai de actuar de financiera da banca para que a banca privada sexa quen adquira débeda dos Estados, toma diñeiro a un interés moi baixo do Banco Central Europeo e logo adquire débeda a un interés brutal, por exemplo, no caso grego. Eso é total e absolutamente vergonzoso. Por lo tanto, unha vez metidos no euro, o primeiro que nos temos que plantexar é que hai que reorientar de maneira radical as políticas fiscais que se están impoñendo no ámbito da zona euro e o papel de determinadas institucións como o Banco Central Europeo que están prexudicando claramente os países da periferia europea. Creo que eso sería a prioridade. Creo, de todas maneiras, que non é en absoluto descartável que esta crise desemboque nunha ruptura da zona euro. Temos tamén, señor Jorquera, dúas preguntas dentro do capítulo de asuntos políticos referidas a dereitos. Fernando Souto Suárez, da Comisión de Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, coméntalle que o respeto ás minorías é un dos fundamentos da democracia. E pregunta,
como vai funcionar este principio básico no próximo Parlamento. Pola súa banda, Luís Rodríguez, da Asociación Abuxaina, coméntalle que sobre o 15M non cree que os partidos están a vivir de costas as demandas dos cidadáns e que está disposto a facer realmente o BNG. Ben, eu creo que as forzas políticas teñen que estar en diálogo permanente ca sociedade e, polo tanto, dese diálogo ca sociedade, dese contraste social das súas propostas políticas e da súa práctica, teñen que extraer sempre eleccións, establecer correccións. E o BNG tamén o ten que facer. Nós non consideramos que sexamos infalibles e recoñecemos que temos moitos aspectos nos que mellorar. Pero dito iso, moitas das cuestións que está criticando o movimento 15M son cuestións que o BNG leva criticando, pois eu diría, desde a súa fundación. E desde logo, desde o inicio desta crise, a respeito de que políticas se están articulando presuntamente para combatir esta crise. Moitas das demandas que está formulando o 15M coinciden en moitos aspectos con demandas, con propostas que o BNG ven formulando pois de a súa existencia como organización política e, desde logo, desde o inicio desta crise. Por tanto, eu considero que é moi importante que empece a haber reacción social frente a todas estas políticas imperantes. Creo que total e absolutamente xustificado o malestar social, e é bo que ese malestar social se exprese a través de protestas e movilizacións, pero creo que tamén é imprescindível que os sectores máis descontentos, os sectores máis críticos participen, voten, porque só participando políticamente se pode modificar o status quo existente, o actual estado de cousas. Si ese descontento, ese malestar, ese espírito crítico se canalizase cara a opcións como abstención, como voto en blanco, como voto nulo, que en absoluto contribuiría a modificar a correlación de forzas, curiosamente os grandes beneficiarios son precisamente os que están defendendo e os que están practicando esas políticas. E a respeito da outra cuestión, creo que é moi importante que o Partido Popular non obteña maioría absoluta por moitas razóns. Sentiríase, como dixen antes, impelido a aplicar o seu programa de dereita extrema por vocación propia ou polas presións de moitos lobbies que exercen unha influencia real sobre o Partido Popular. Pero, ademais, daríase unha situación de acumulación de poder político nun único partido, como nunca houbo na historia da democracia no Estado español, algo preocupante para a propia calidade da democracia. Creo que o período Aznar xa nos demostrou o que representan as maiorías absolutas do Partido Popular, a súa prepotencia no exercicio do poder, a súa falta de respeto ao pluralismo, moitas veces a súa falla de respeto ás formas democráticas máis elementais. Polo tanto, creo que as minorías nese contexto pois sufrirían, pero, insisto, creo que o BNG é unha forza moi útil en Galiza para ser un dique esa maioría absoluta do Partido Popular. Antes de pasar ás cuestións económicas, que temos moitas, unha pregunta a cabalo entre a política e a comunicación. Paco Viturro pregúntalle: sen uns medios de comunicación con intereses especificamente galegos, seremos sempre unha colonia. Que se está a facer neste eido? Ben, vamos a ver, eu creo que é fundamental para a normalización dun país ter unha economía propia, ter forzas políticas propias, ter organizacións propias e ter un espacio informativo propio, polo tanto, ter tamén medios de comunicación propios, que creo que é algo imprescindível para a normalización dun país. Por eso nos preocupan moito, nos opoñemos profundamente a propostas como as que vimos de coñecer do Partido Popular, que conducen, pois, por exemplo, a desaparición dunha radiotelevisión pública propia en Galiza a través da creación dun canal autonómico único e con desconexións territoriais ou a través da privatización desa radiotelevisión pública. Sabemos que existen iniciativas desde a base da sociedade para promover a existencia de medios de comunicación en galego, tanto no ámbito escrito como no ámbito digital,
parécenos moi positivas e, desde logo, BNG dalles total e absoluto respaldo. Nos últimos tempos asistimos ao peche en cadea dunha serie de medios digitais ou escritos en galego ou que tiñan unha cuota de uso do galego moi importante. Considerámolo total e absolutamente negativo para o país desde todos os puntos de vista, en canto a que se deteriora o pluralismo no campo da información e, ademais, retrocede sensiblemente o galego no campo da comunicación. Polo tanto, que empece a haber estas iniciativas na base da sociedade para intentar ir correxindo paso a paso esta situación parecennos moi positivas e merecedoras, por tanto, de todo apoio e todo respaldo. Imos agora con cuestións económicas e financeiras, en algún caso moi concreta. Pregúntalle Teresi Álvarez si o BNG é partidario de crear unha banca pública a partires das caixas intervidas polo FROP. Sí, eu, para non aburrir en exceso a todos os presentes, procurei simplemente no meu discurso rotular que defendíamos un cambio normativo a nivel de Estado para permitir que o que é NCG Banco poida transformarse nun banco público de titularidade galega, pero, de feito, o Bloque Nacionalista Galego comprometeuse a presentar como primeira iniciativa legislativa, unha vez constituídas as novas Cortes, unha proposición de lei de modificación de toda a legislación en materia de ordenación do sector financeiro para facela posible. Creo que temos un plan, ademais, total e absolutamente razonável para que sexa viável esa posibilidade. Vamos a ver. Se o FROP ten participación maioritaria nestes momentos no capital de NCG Banco, nos o que defendemos é que o período de vixencia da intervención do FROP, e que está acotado a 4 anos, se prolongue a 10 anos, que esa intervención do FROP conleve a participación do Estado nos órganos rectores desa entidade nunha proporción equivalente á súa participación de capital, de que, dado que as comunidades autónomas son Estado, esa representación se exerza delegándoa nas institucións propias de Galiza, para que as institucións propias de Galiza teñan unha presenza maioritaria nos órganos rectores de NCG Banco, e, ao mesmo tempo, propomos un plan de financiación para que, ao longo deses 10 anos, a comunidade autónoma se vaya facendo con parte da participación do FROP até asegurar, ao remate deses 10 anos, ter o control de o 51% de NCG Banco. E, ademais, o propomos cunha cadencia que significa destinar a adquisición desas participacións do FROP 135 millóns de euros ao ano. Bueno, pode parecer moito nun contexto de crise como no que estamos, pero simplemente quero chamar a todos vostedes a atención que, completado ese investimento ao longo de 10 anos, sería o investimento para asegurar que Galiza teña unha institución financiera propia, indispensável para financiar a nosa economía productiva, indispensável para evitar que o aforro dos galegos se drene fora de Galiza, sexa invertido fora de Galiza, para garantir, en definitiva, que o aforro dos galegos se invirte en Galiza e sexa un factor de desenvolvemento do país, pois ese investimento sería o equivalente ao que consta construir 2 autovías autonómicas de 50 km cada unha. Creo que é total e absolutamente razonável e, por tanto, se hai vontade política, é posible aínda evitar a expropiación do noso aforro e asegurar que NCG Banco sexa un banco público de titularidade galega. Outra persoa, da que non teño o seu nome, pregúntalle que medidas tomarían para que a Caixa galega alcanzase unha porcentaxe máis alta de participación no banco privado, o sea, no banco creado como consecuencia. Exactamente as que acabo de explicar. Creemos que un instrumento é a través da participación pública. Gael González Beira pregúntalle cal é a proposta do BNG para arranxar o importante problema que viven moitos cidadáns que non pagan as súas hipotecas e cais son as propostas do Bloque Nacionalista Galego neste sentido. Sí, eu teño que recoñecer que estou moi sorprendido nesta campaña electoral, e perdón pola digresión, porque agora se están facendo proposta por algúns partidos
de reforma fiscal para que elevar a presión fiscal sobre as rendas máis altas, de dación en pago da hipoteca, de convertir o ICO nunha banca pública especializada na concesión de créditos a autónomos, pequenos e medianos empresarios, de suprimir as diputacións provinciais, que coinciden todas con propostas que o BNG presentou esta legislatura no Congreso dos Diputados, en algún caso no Senado, que foron debatidas e que foron votadas e que foron rexeitadas co voto en contra, entre outros, de algún dos partidos que está facendo agora esas propostas. Entón, remítome á proposición de lei que presentamos nesta legislatura no Congreso dos Diputados que non prosperou porque tivo voto en contra do Partido Popular e do Partido Socialista. Nos defendemos unha intermediación xudicial que concilie dous dereitos. O dereito dunha entidade acreedora a cobrar a débeda ca protección de dereitos básicos como é o dereito de toda persoa a ter unha vida digna e a ter unha vivenda digna. Sobre todo, cando as situacións de impago afectan, lóxicamente, a vivenda habitual e son froito de actuacións de boa fe de persoas que, por mor da crise, carecen agora de recursos para facer fronte á súa responsabilidade os pagos contraídos por mor da suscripción dunha hipoteca. Entón, que propomos? Propomos distintas alternativas como, a través deste proceso de intermediación xudicial, que exista unha reacomodación do pago dos prazos de hipoteca á situación económica da persoa afectada, que poida existir unha condoación parcial da débeda, que poida transformarse a hipoteca nun contrato de aluguer con dereito de recompra por parte desta persoa e, en última instancia, de non ser posible ninguna destas alternativas, a dación en pago saldando o conxunto da hipoteca. En última instancia, porque hai que lembrar que a dación en pago significa quedarse sin vivenda. Nos o que queremos é articular fórmulas que permitan que esa non sexa xa a primeira opción. Pero, en última instancia, de non ser posible outra das opcións, que a dación en pago permite saldar totalmente a hipoteca, pero que, ademais, non só o defendemos, sino que o defendimos, votouse no Congreso dos Diputados, foi rexeitado polos votos contrarios do Partido Popular e do Partido Socialista. Quédannos preguntas moi concretas referidas a Coruña e tamén algunhas ao fío cas que remataremos dos recentes debates. Cuestión relativa a Coruña. José Luis do Pico Morás, da Cofradía da Coruña, pregunta cal cree que é a razón pola cal as dúas administracións se pasan a pelota sobre a ría do Burgo e deixa que siga deteriorándose. E ata que punto en Europa se toma conciencia desta cuestión? Ben, eu creo que o que era fundamental é tomar conciencia aquí desta cuestión, non simplemente responder en virtude dunha posible sanción da Unión Europea, porque para a Coruña é fundamental o saneamento da ría do Burgo. Primeiro, para o aproveitamento das súas potencialidades productivas. Segundo, para rescatar e restaurar os seus valores ambientais e paisaxísticos. A ría do Burgo pode ser un espacio de lecer, de disfrute para o conxunto da comarca da Coruña, pero para iso hai que evitar que en algunhas zonas sexa máis parecida a unha cloaca a ceo aberto que unha ría. Bueno, as razóns, que cada unha elude as súas responsabilidades. O Bloque Nacionalista Galego, nos 3 últimos orzamentos xerais do Estado, a través da presentación de emendas que foron aprobadas, conseguiu dotar en cada un deles con 1 millón de euros a rexeneración integral da ría do Burgo. O Goberno Central alega que non executou esta dotación porque previamente a Xunta de Galicia ten que facer os seus deberes, considera que non ten sentido acometer unha rexeneración integral mentre siga habendo vertidos, porque senón se rexeneraría para volver a degradar a ría, e o que non é admisível
é o espectáculo que estamos asistindo, onde cada administración di que a competencia e a responsabilidade está residenciada na outra, en vez de sentarse a falar, coordinar actuacións, pactar un cronograma e que cada unha faga os seus deberes. Pero nesto ten responsabilidades moi importantes a Xunta de Galiza. No proxecto de orzamentos por ano 2012 non inclúe ningunha partida para a regeneración da Ría do Burgo nos aspectos que son da súa competencia, por exemplo, o saneamento, evitar que haxa vertidos, e vende a anunciar un plan para que deixe de haber vertidos no ano 2015. Pensemos que se difire que deixe de haber vertidos hasta o ano 2015, eso quere dicir que o saneamento integral, retirada de lodos, etc., e tratamento deses lodos non se pode acometer até datas posteriores. Por lo tanto, creo que a Xunta de Galiza ten unha evidente responsabilidade. Sobre esta mesma cuestión, outra persona pregúntalle por que razón os cartos dos rescates gastados nos bancos non se invirten en rescatar a Ría do Burgo, eixe de postos de traballo e lecer da comarca. Sí, vamos a ver, eu creo que xa me referí na miña intervención a que discrepamos de como se están articulando as políticas de rescate, de recapitalización, que se chama así eufemísticamente o sector financiero. Defendemos unha estrategia ben distinta, non vou volver a reiterala, pero en calquer caso a regeneración da Ría do Burgo non significa mobilizar un volumen de recursos tan grande como para que signifique acentuar o desequilibrio das contas públicas. O problema é un problema de vontade política e que as dúas administracións se senten a falar, coordinen actuacións e cada unha asume as súas responsabilidades. Nin siquiera depende de modificar a política con respecto ao sector financiero, por moi importante que sexa modificala. Temos tamén preguntas ao fío da campaña electoral e do debate. Unha das persoas pregúntalle que, como queira que o BNG non estivo nin no debate a 2, nin no debate a 5, que sinte vostede diante desta ausencia? Bueno, en calquer caso, nos estivemos ausentes deses debates, pero estamos tendo unha presencia moi activa en toda esta campaña, cunha programación moi intensa de contacto, de diálogo directo cos cidadáns, de patear país, de falar, pero tamén de escoitar. Polo tanto, nin tiven oportunidade de sentir, valga a redundancia, ningún sentimento de ausencia, porque non parei, mentras debatían o señor Rajoy e Rubalcaba e mentras onte se producía o debate a 5. Simplesmente considero que é unha falta de respeito ao pluralismo político. É unha falta de respeito ao pluralismo político que se estableza un formato de debates onde se exclúe unha serie de forzas políticas a priori sin ningún elemento obxectivo que a sustente. O Bloque Nacionalista, por poñer un exemplo, como se establece o criterio de que no debate de onte participen representantes de 5 grupos parlamentarios e que o grupo parlamentar é un órgano interno do Congreso dos Diputados. Os grupos parlamentares como tal non concurren ás eleccións. E se o pretexto era non facer un debate con tantos participantes que lle restara viveza, que lle restara dinamismo, o BNG formulou propostas, e propostas moi razonables. Pois miren vostedes, non fagan un debate a 5, fagan 4 debates a 5, sin necesidade de que estén presentes sempre as mesmas forzas políticas, pero asegurando a presencia de todas no conxunto dos 5. E aparte de facer 4 debates a 5, fagan desconexións territoriais con debates nos ámbitos de cada comunidade autónoma das forzas políticas representativas desa comunidade autónoma. Creo que eso sería moito máis respetuoso co pluralismo. Por lo tanto, en canto a sentimento de ausencia, ningún, porque estivemos presentes dialogando e traballando coa sociedade galega, o que sí, sentimento de que non se respetan moitas veces as máis mínimas formas democráticas, e iso nos merece toda a crítica e toda a censura, por suposto. Outra dos asistentes ao seu almorzo pregúntelle se comparte vostede o criterio do nacionalista catalán Durán Lleida, partidario nestas circunstancias dun goberno de concentración. En absoluto. En absoluto. En absoluto. Outra cuestión, pregúntanlle tamén que agarda vostede de Mariano Rajoy como galego si é presidente do goberno de España. Eu creo que
a experiencia política demostra que no que se refire a Galiza, o determinante non é a partida de nacemento, o determinante para que os problemas, as necesidades de Galiza estén presentes na política estatal, sexan atendidas para que Galiza conte, e que exista unha forza política propia con capacidade de influir, con capacidade de incidir na política estatal. Eu creo que é o que pasa tamén no caso de Cataluña, no que pasa no caso de Euskadi, no que pasa no caso de Canarias. Por tanto, creo que o certificado de garantía de que Galiza pese na política estatal é que o BNG teña unha presenza reforzada no Congreso dos Diputados, non que Mariano Rajoy nacese en Pontevedra. Creo que eso é a eses efectos total e absolutamente anecdótico. Finalmente, outra das cuestións é para interesarse sobre o balance que fai vostede da legislatura, especificamente no caso da xestión do presidente Rodríguez Zapatero. Pois enormemente crítico. A mí me gusta ser sempre xusto. E digo isto porque agora a valoración de Rodríguez Zapatero está total e absolutamente polo chan, e parece que regalarlle calquer eloxio pois pode traer costes electorais. Me gusta ser sempre xusto e creo que hai que recoñecer que o período de Rodríguez Zapatero ao longo da presidencia do goberno, que sigue sendo o presidente do goberno de momento, pois significou, frente ao período anterior, un maior respeto ao pluralismo, un talante máis dialogante, algo que é de agradecer frente ao modelo de presidentes prepotentes os que tan afeitos estamos na historia recente do Estado español, pero creo que se demostrou que Zapatero peca dun excesivo comprensión da política como mero tacticismo, pensar no titular do día seguinte, falta de percorrido máis de fondo, e, sobre todo, creo que o que é enormemente criticable pois é o xiro coperniquiano que deu as súas políticas económicas e sociais desde maio de 2010, que significou unha renuncia total e absoluta ao programa co que concurriu o Partido Socialista as vindeiras eleccións xerais e practicar as políticas económicas dictada pola dereita económica. Eso que nos merece total e absoluta crítica. Eu dividiría esta legislatura en dúas fases. Na primeira fase da legislatura creo que o que hai que reprochar ao goberno é que tardase en asumir que había unha crise económica e unha crise económica profunda, tardase en reaxir, que a resposta fose con medidas moi dispersas, moi caóticas, moi improvisadas, sin unha clara dirección de fondo, pero despois, a maiores, hai unha segunda fase que se inicia en maio de 2010, donde se opta, baixo os ditados pois da emperatriz Merkel, como decía Guillerme, por aplicar un programa económico, que é o programa económico que dictan os grandes poderes económicos e que é claramente lesivo aos intereses das maiorías sociais e que ademais está sendo total e absolutamente contraproducente para favorecer a recuperación económica e a xeración de emprego. Bueno, señor Jorquera, pois ata aquí as preguntas dos asistentes no seu nome. Gracias polas respostas, moita sorte nas eleccións. E agora vai a pechar o acto Cruz Sandoval, que é adxunto ao director das operacións de Itinere, patrocinador deste almorzo. Muchas gracias, José Luis. Brevemente, en primer lugar, abogar porque estos desayunos continúen siendo un punto de encuentro donde se puedan transmitir ideas, propuestas, soluciones de distinto signo, especialmente en el momento en que nos encontramos, donde son necesarias todas las aportaciones, este momento tan difícil para nuestro país. Y en segundo lugar, simplemente dar las gracias a todos ustedes por su asistencia a este evento y especialmente al ponente por su brillante intervención. Y no me extiendo mucho más porque ha hecho una exposición pues extensa y concreta y particular sobre determinados asuntos bajo su punto de vista. Muchísimas gracias y que tengan un buen día. Muy bien.